A Alameda Noiesa acollerá os días 16 e 17 deste mes de agosto unha nova edición do torneo de baloncesto 3x3, organizado polo Club Baloncesto Noia. A actividade estará aberta ás categorías U12, U16, sénior e veteranos. É unha das probas máis esperadas do verán en Noia. Vaise celebrar o vindeiro 16 e 17 de agosto aquí na Alameda de Noia. Invitamos a todos aos que queirades participar a vir a disfrutar desta competición e, sobre todo, invitamos a que a xente veña a ver o espectáculo que dan estos deportistas aquí en Alameda. Recordamos que as categorías que temos, empezando por sub-12, que é mixto, sub-16, tanto femenino como masculino, sénior masculino como femenino, e despois a categoría de amigos de Tinín, tamén mixta, pois facendo un pouco recordo a esta persoaxe tan querida no noso pobo. Aínda que non ten un afán só competitivo, xa que busca ser máis ben unha festa do básquet, dende a organización destacaron o alto nivel dos participantes e tamén o número de equipos inscritos, máis de 50 nestes momentos, chegados dende toda a comunidade e mesmo de fora. Esperamos un total duns 350 participantes, a maioría deles serán de todos os puntos da xeografía galega, pero tamén esperamos equipos que veñen desde Barcelona, Madrid, desde Valencia, creo que temos un. A nivel competición, o que nos gusta é que sea un 3x3 lúdico. Hai moitos 3x3 por toda a xeografía de España, donde os participantes veñen por premios económicos e así. Nós non escapamos deso. Escapamos porque o que pretendemos é que sexa algo lúdico, que os rapaces da vila poidan xogar, que non nos encontremos con barreiras. Dende o Concello, que colabora coa actividade, destacaron a importancia desta iniciativa, non só polo aspecto deportivo, senón tamén polo dinamismo que lle dá a vila. Un evento difícil de organizar porque é unha cantidade intensa de participantes e de xente que se involucra e que participa neste evento e ademais que dinamiza non solamente o mundo do deporte, senón que moita xente que ven a consumir a Noia, as cafeterías, incluso aos hotéis e demais, e entonces enche a Noia de xente nun mes como é agosto, un mes moi activo aquí en Noia. As inscricións estarán abertas ata o día 10. No caso de que as condicións meteorolóxicas non foran favorables, o torneo disputaríase no pabillón Alonso Rodríguez.